imaxes e a voz da nosa comarca. Canal Tambre Televisión. Informativos, debates, cultura, publicidade. Canal Tambre Televisión. A información da nosa comarca. Porto do Son, Lousame, Noia, Outes, Muros, en vivo. Canal Tambre Televisión. Isto é todo dende o Son, Rosa Díaz, para Canal Tambre Televisión. Canal Tambre Televisión. Sintonízao no canal 55 da UHF. As túas inquedanzas, os teus proxectos, todo en Canal Tambre Televisión. A túa voz, a túa imaxe, a túa televisión. Zum sich drauf freuen quasi. Hier ist die Single, die seit ungefähr 327 Wochen bei uns ist und immer noch